Cantas figuras, cantas casiñas, cantos detalles temos neste Belén de Begonte e cantas ganas teñamos nós, si teñemos unha picazón xa na hora galega de falar de Nadal a 15 de novembro. E non podía ser de outro xeito porque aquí en Begonte levan preparando este Belén histórico xa, pois xa hai unhos días. Entre pouco vai abrir ao público, non, Carlos? O día 30 deste mes é cando abrimos ao público, sí, a partir do 30. O día primeiro empeza a traballar xa para o público, para todo o público que queira vir. Pois temos un horario de 11 a 1 e de 4 a 7. Os fines de semana e festivos, e nos días de Nadal, todos os días. Eso todos os días. Correcto. E contame, porque aquí hai moitas figuras nos Beléns deste tipo, suele haber sempre, adoita ver así algunha novidade cada ano. Que tedes este ano? Pois este ano como novedades temos a máquina de mallar, precisamente. Temos por alá arriba que está mirando ahora a Dani, que lle facemos o quiebro, ten ali a palloza, que parece isto da montaña de Lugo. De Lugo tamén unha novedade este ano. E temos, como ben dicías, por aquí máis abaixo temos esta malla, estes compañeros que están aquí mallando, que claro... Aquí que están facendo vídeo. Sí, e esta xente, aquí hai figuras que se non traballan van ao paro. Van ao paro, aquí ao paro. Entón temos eso tamén, que están... Están aí dando ya a malla, claro que sí. Quería falar con Fernando tamén, que Fernando é outro dos que tamén traballa neste Belén. Hola, Iván, boas tardes. Como estás, Fernando Cabarcos, que leva moito traballo e entendo que, claro, aquí a xente ben encantada, non? Sí, ben, hombre, super encantada. O traballo máis porque xa me collestes como no de faena. E bueno, aquí levamos todo o ano dalle que te pego, mirando as figuriñas, engrasándoas, moitas cosas, moito traballo. Claro que sí, e a xente ben encantada, marcha encantada, pero eu creo que, como pon aí, gracias por so donativo, habería que, claro, incentivar que a xente diga, oye, non te pode marchar de aquí sen deixar algo, unha voluntad, non? Moi ben, moi ben, Iván, así me gusta que botes unha mão, porque, claro que sí. Porque isto dá máis traballo do que a xente pensa. Bueno, estamos aquí 2 meses traballando pico e pala, como a hoxe eu, necesitamos que alguén nos vai axudando pouquiño a pouco. Xa non pedimos moito, pero bueno, que haxa esa diferencia de deixar algo aos reyes que xa se están escondendo. Que xa están marchando. Xa se están marchando. Claro, viñeron polo Black Friday, eu creo que ahora xa ata Nadal, xa ata os reis xa non volven. No, a ver se van contentos tamén os reyes. Sí, por nada, deixamos aquí o Belén de Begonte, que quedan moi pouquiños detalles para rematalo e será farás delicias de todos os que os visiten durante este Nadal.